Estas obras pertencen a artistas do IES Francisco Sorey, do Ramón Cabanillas e tamén do estudo de pintura José Ramón Costa. En total, unha trintena de propostas que compoñen unha nova edición do Saudarte, a mostra colectiva impulsada pola Fundación Galega contra o Narcotráfico e que dende hoxe se pode visitar no Pazo Torrado de Cambados. O propósito de Saudarte segue a ser o mesmo, e máis necesario que nunca, que é mostrar xeitos de ocio saudable, formas constructivas de emplear o tempo libre. A creación artística é indubidablemente unha delas. As obras foron creadas por mozos e mozas de entre 12 e 18 anos. A situación sanitaria impediu que eles hoxe puideran estar na inauguración da mostra, tal e como era habitual antes da chegada da COVID. Botar de menos, precisamente, a presencia de eles aquí, porque eu como profesor de Historia de Arte, ahora xubilado, pero que exercín durante toda a miña vida profesional, pois entonces evidentemente boto de menos esa sensación de poder colgar o primeiro cadro. Esta é a primeira edición post-pandemia do Saudarte, un proxecto que tamén se adapta á nova realidade, impulsando tamén unha mostra alternativa virtual. A exposición tamén estará en internet, está de feito xa na web da Fundación, para que a xente que non poida chegarse ou prefira facer online, nestes tempos parece casi imprescindible facer este tipo de cuestións. Esta é a segunda ocasión na que Saudarte fai parada en Cambados. Encantados unha vez máis de acoller esta exposición, agradecerlle pois a eles a elección de novo de Cambados, a súa implicación nunha causa tan noble e tan necesaria. A mostra poderase visitar nesta sala do Pazo Torrado ata o 7 de novembro.